Ola, son Sonia e vou a ler o conto O Paraugas, Dame Augas, escrito por Anxo Moure e ilustrado por Cristina Ouro. A terra está triste. Non chove, non chove. Que está a acontecer? Que a nube Cristina non sabe ler. A carta que escribiron os acibros e os teixos, as obreiras e os freixos, a carta dos bosques e as fragas non consegue entender. Co fume e co lixo non puido aprender. Socorro, auxilio, un teixo das montañas da Fonsagrada polas nenas e nenos que len este conto chama. Atendede, un neno chamado Iván atopou un vello paraugas no chan. Con ceras de cores, lápis e pinturas, unha poesía na súa teliña rota empeza a pintar, e os paxaros do bosque non paran de cantar. Dame augas, co cantar das túas vaguas, enche ríos, enche fontes, cando esvares polos montes. E chove e non para de chover, choven contos e palabras, poesías. Choven soños, esperanzas e tenruras. Choven abrazos, caricias, cantos e culturas. Porque a nube Cristina aprendeu a ler, e a terra está contenta, feliz e non para de sorrir.